Isto é Pontevedra Hoy por Hoy. En Radio Pontevedra e Radio Pontevedra 10 Ataveiros. Pois saudamos no noso magazín a Iván Puentes, é o concelleiro de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural no Concello de Pontevedra, ademais candidato a alcaldía na cidade polo Partido Socialista. Señor Puentes, que tal? Moi bo día. Que tal, bo día. Que tal leva a campaña, señor Puentes? Pois a verdade é que moi ben, cada día con máis ilusión, con máis optimismo, con máis ganas, con cansancio físico, evidentemente. Ainda quedan moitos días, non? Que ainda quedan moitos días, pero coa satisfacción e coa alegría que lle dá pois ver que nese contacto directo e permanente que temos na rúa todos os días coa xente, notase e pálpase que a ilusión e as gañas de cambio van en aumento e, bueno, e por tanto coa esperanza dun bo resultado electoral o 28 de maio. Onte, por certo, estivo no debate organizado polos alumnos do Instituto Sánchez Cantón. Que tal resultou? Pois a verdade é que eu pasei no moi ben. Bueno, a mí gustame debater, pero aparte diso creo que os debates aos que estamos acostumados nos medios de comunicación, os debates serios, se lle queremos poñer esa etiqueta, bueno, pois evidentemente teñen a súa trascendencia, teñen a súa importancia, pero creo que é unha boa iniciativa que ademais dos medios, da propia sociedade e ademais dos máis novos da sociedade, como é o caso dos alumnos do Sánchez Cantón, poda participar e poda xurdir unha idea deste tipo que acerca a política municipal a esa poboación máis nova, xeralmente pois máis apolítica, máis abstencionista habitualmente, e bueno, creo que é un exercicio democrático moi san. Eu creo que os debates é o mellor que lle pode pasar a democracia. Eu faría os obrigatorios por lei en calquera proceso electoral e se aínda encima pois os compartimos cun instituto e con xente moza como foi o día de onte, creo que teñen toda a razón de ser. Falamos, señor Puentes, agora do Parque Infantil da Praza de Europa en Monteporreiro, que está xa finalizado, son traballos de axardinamento ou non? Sí, o xardinamento xa finalizou, que era a última parte que quedaba no entorno do Parque Infantil. Quen vaya por ali pode ver que a transformación é evidente e é notoria, mellorou moitísimo aquilo desde o punto de vista paisaxístico e quédanos completar o axardinamento na outra parte da Praza Europa, que está máis próxima á igrexa, onde fixemos a pista polideportiva, e bueno, tamén darlle a esa zona que xa estaba o traballo contratado, darlle a esa zona un aspecto de xardín urbano, de xardín público como temos na parte do Parque Infantil. Con isto quedarían rematados os traballos que tiñamos planificados neste mandato na Praza de Europa, sabendo que temos pendentes cousas que tenemos que facer no seguinte mandato, non? Como por exemplo, con respecto ao Parque Infantil, aumentar a súa superficie, xa se quedou pequeno para o volume de nenos e nenas que ten neste momento, ampliar esa superficie, cambiarlle totalmente o chan, que neste momento está remendado, está amañado, pero é necesaria facer unha sustitución integral do chan ou mellorar a iluminación nesta zona do Parque Infantil. Ademais de algo que a mí me produce especial satisfacción, non? Que acabamos de instalar ali a pista multideporte, e temos desde o primeiro día prácticamente demanda dos veciños dunha segunda, porque hai tanta xente que a quere utilizar e hai tantos nenos e nenas que xogan ali a diario que xa se quedou pequena. Por tanto, temos que tamén completar esa instalación dunha segunda pista multideporte. O Parque da Praza de Europa como núcleo de centralidade da vida social aí de Monteporreiro, o obxectivo, non? Efectivamente, é verdade que Monteporreiro é un barrio con moita zona verde, pero un barrio máis ou menos compacto, no sentido de que ten os seus centros, ten os seus núcleos, pero sí que, bueno, esta zona que o epicentro do barrio, onde está a igrexa, está próximo ao centro de saúde, o instituto, colexios, o parque máis grande que ten o barrio xunto co Miradoiro, pero que xa queda un pouco máis escorado, e por tanto tratábase de mellorar os servicios e mellorar a estética dese espacio que reúne aos veciños e veciñas de Campolongo cada tarde, cada día. Unha curiosidade, a oliveira que esteva na Praza España xa está ali ou era está ali plantada ao lado de outra oliveira que xa tiñamos ali, pero efectivamente esa xardinería que completamos con esta obra no entorno do Parque Infantil ten xa incorporada a oliveira da Praza de España. Ben, pois deixamos Monteporreiro e baixamos agora a zona de Rafael Areses. Como vai o Parque de Xogos de auga aquí? Xa va a bo ritmo as obras, señor Puentes? Próximo a rematar. A parte que non é de auga, a parte que ten o castelo de madeira, que xa é totalmente visible desde o río, desde a ponte de Santiago, xa está rematada, e
empezamos hai unhas semanas a construir a parte xa pensada para xogos de auga. Aí a parte menos visible, pero a que máis tempo leva, que son as canalizacións, as tomas de auga, toda a rede de canalización de auga que vai debaixo do terreo, está xa prácticamente rematada, e o único que queda para finalizar a obra é instalar agora sí os elementos de xogo en riba desa estructura interna e botarlle o novo chan e o valado perimetral. Con eso En San Roque, señor Puentes, unha demanda que, por certo, máis ocasión podemos escoitar os veciños no programa Opinión, o parque do campo da Torre como vai? Tamén os traballos xa comenzaron? Vai, sí, empezaron, xa hai moito, moito tempo, hai xa unhas semanas, un mes aproximadamente, algo máis, empezaron as obras, desmontouse toda o parque infantil que había ali, que estaba xa moi deteriorado, moi bello, fíxose o traballo previo de cementación de toda a superficie para logo instalar agora os novos elementos sobre el, e esta mesma semana comenzaron os traballos de carpintería para construir o banco perimetral con hamacas e con zonas de relax, e tamén empezar a instalar a zona de xogos, que neste caso é unha zona de xogos singular, diferente a calquera outra que podemos ter na cidade, que está feita toda ela de madeira, e tamén se está empezando a instalar, non? E, bueno, pois con iso digamos que estamos na última fase dos traballos. Eu cando escoito na opinión aos veciños que chaman preocupados porque pasaron unha serie de días nos que non había obreiros traballando na zona, pois porque estaba fraguando o formigón que botaran, ou porque estaban pendentes de recibir determinados materiais como a madeira e demais. Eu, a verdade é que interpreto sempre esa preocupación, esa vontade de ter rematada a obra canto antes no seu barrio, interpreto coa satisfacción de por fin poder estar despois de tantos anos e tantas décadas reclamando que en San Roque se fixera algo, en que en San Roque se reurbanizasse e chegase a transformación urbana a San Roque tamén. Interpreto coa satisfacción de saber que os vecinos e veciñas están ansiosos e deseosos de ter esa obra completada, e a van a ter en moi pouquiño tempo xa para poder disfrutala, e que ten que ser, espero, ten que ser o primeiro paso. Agora só podíamos actuar ali na zona verde, que é a zona que a mí me compete como Concello de Desenvolvemento Sostible, pero ten que ser o primeiro paso dunha reurbanización e dunha reorganización enteira do barrio e particularmente do campo da Torre, que temos que facer da man dos veciños e vecinas. Os elementos naturais tamén formarán parte importante deste proxecto, señor Puentes. De feito, gañamos unha zona importante que é ese pequeno tramo de rúa que había entre a Praza de Touros e a zona de xogos, que agora mesmo era unha rotonda, unha illa, ímola transformar nunha península, non? Porque acotamos ese trozo de rúa e aí gañamos unha plaza amplia debaixo das árbores grandes que temos ali pegadas á Praza de Touros. Instalaremos unha nova árbore máis, ademais, para facer algo máis verde ese espacio, e en definitiva, gañamos espacio para as persoas, gañamos zona de relax, zona de estar, e o que era unha zona verde que tiña de verde pouco, pois se convertirá nunha zona de estar e de referencia para todos os vecinos e vecinas do barrio. E ten unha cousa moi importante esta obra que a min gústame destacar sempre, que é a primeira, creo, que facemos íntegramente con criterios de sostenibilidade e casi de economía circular, como se chama agora, non? Que salvo os elementos de xogo do parque infantil que estaban deteriorados, todo o demais que había na praza reutilízase, non se destrue absolutamente nada. Incluída a fonte. Mantense a fonte, mantense o parque perimetral, pero todo se rehabilita, se remodela. Estéticamente vai quedar totalmente diferente, vai ter uns usos totalmente diferentes dos que tiña agora, pero non destruímos nada do feito, aproveitámoslo todo. Haberá zonas de sombra, non? Porque aí pega o sol. Vai haber zonas de sombra importantes, porque as árbores que hai ali xa son grandes e, como digo, plantarás unha nova árbore tamén no extremo no que neste momento non hai ninguna. E haberá recargas para dispositivos móviles, como dixo no seu momento? Haberá tamén, sí. Por eso digo que vamos a combinar o de sempre, ese banco de formigón perimetral, pero revestido de madeira e convertido en hamacas perimetrais, o que era un banco prácticamente inútil neste momento, e a fonte vaise manter, vaise limpar, e máis vai ser un elemento de xogo infantil, porque da base da fonte aproveitarase a auga para facer pequenos regueiros no chancos que os nenos e nenas podan xogar e podan interactuar coa auga tamén. Pois son distintos proxectos comentados por Iván Puentes, que é o responsable de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural no Concello de Pontevedra. Señor Puentes, moitísimas grazas e que siga tendo sorte na campaña electoral. Pois moitísimas gracias a vos. Grazas, bo día.